Imos aló. Para as actividades físicas de hoxe, imos a precisar panos de cociña. Para a primeira actividade de hoxe, imos a precisar un pano de cociña. Colocámoslo no chan, sentámonos sobre él, colocando tamén os pés. E o que imos a intentar é, arrastrando o traseiro, desplazarnos cara adiante. Intentade colocarvos sobre unha superficie o máis deslizante posible, así será moito máis fácil o desplazamento. Podedes competir entre vós facendo unha carreira en familia. A ver quen é máis rápido. Intentadlo. Para a segunda actividade de hoxe precisaremos 2 panos de cociña. Imos a colocalos estiradinhos no chan e o que imos a intentar facer é desplazarnos de un a outro do seguinte xeito. O pano que está libre collo e volvo a colocalo e móvome. Podemos facer varias rondas, modificando o xeito no que nos trasladamos de pano a pano. Agora imos a cruzar o pé por diante. Vós podedes marcar a distancia do percorrido que podedes facer. Neste caso, podemos volver cruzando o pé por detrás, neste xeito. Outra posibilidade é desplazarnos de pano en pano empregando un único punto de apoio. Aguantamos a pata coxa e desplazámonos. Aguantado ben o equilibrio, non vos fallades. E para volver podemos empregar a outra perna. Practicade varias veces hoxe, pero está claro que esta actividade é moito máis divertida se competides contra algún membro da familia. Se o facedes, pasarédelo genial. Para a terceira actividade física de hoxe, tamén precisaremos 2 panos, que colocaremos un á nosa esquerda e outro á nosa dereita. Intentade deixar máis ou menos a mesma distancia entre os dous, é dicir, colocádevos no centro. Neste caso, se podedes, empregade 2 panos de diferente cor, posto que vos vai axudar, xa que imos a traballar a lateralidade. Dereita, esquerda. Como podedes comprobar neste caso, a miña dereita teño o pano verde e a miña esquerda o pano vermello. Tamén ides a precisar un árbitro, que será quen vos diga as instruccións, é dicir, gritará dereita ou esquerda, e vos rapidamente deberedes intentar tocar o pano correcto. De novo, esta actividade será moito máis entretida se participamos varios xogadores, posto que se engade o aliciente de ver quen será o máis veloz en tocar correctamente o pano indicado. E xa sabedes, actividade física e a ficar na casa.